Boas noites. A Operación Muralla, que tan espectacular e mediática foi no seu día cando viu a luz na Deputación de Lugo hai case 9 anos, quedou hoxe oficialmente rematada. As dúas persoas que aínda quedaban imputadas ratificaron hoxe un acordo co Ministerio Fiscal a través dos seus abogados. Son José Manuel Romai, que foi enxeñeiro xefe do Servizo de Vías e Obras da institución, e José Enrique Cacicedo, ambos socios da empresa que se beneficiou supostamente da adxudicación de máis dun cento de contratos da Deputación. Os dous admiten un delito continuado de negociación prohibida a funcionarios cunha pena dun ano de inhabilitación para emprego e cargo público e unha multa de 3.600 euros. As actuacións contra o terceiro imputado, Francisco Cacharro, expresidente da Deputación, xa quedaron sobreseídas esta mesma semana. O conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, visitou hoxe o Parque Empresarial de Bóveda, onde destacou o carácter emprendedor deste municipio. Tamén subliñou a nova rebaixa do 50% no custo do solo para atraer novas empresas e investimentos. Especial agradecemento a Meles de Anta pola súa invitación para coñecer este proxecto, que é un exemplo claro da vocación de emprendemento, da vocación industrial e da vocación de internacionalización dunha empresa de Bóveda que está sendo capaz efectivamente de fixar tecido industrial aquí en Bóveda, que está sendo capaz de desenvolver un produto moi competitivo e que está tendo unha presencia importante en mercados nacionais e mercados internacionais como Francia, Alemania, Arabia Saudí ou Estados Unidos. Un exemplo claro de como, facendo ben as cousas, se pode efectivamente crear emprego, crear desenvolvemento e, sobre todo, tamén ter unha presencia nos mercados internacionais. Quero felicitar expresamente a Bóveda nese sentido pola súa capacidade de emprendemento, pola súa capacidade de innovación, neste caso coa empresa de Meles Anta, pero tamén con outras industrias vinculadas coa carne, vinculadas cos produtos lácteos, vinculadas tamén co sector da madeira, que está facendo de Bóveda, pois efectivamente unha comarca emprendedora, unha comarca innovadora e unha comarca que está fixando tecido industrial. Dende logo ese é o obxectivo, neso estamos a traballar coa Axenda de Competitividade da Industria 4.0, que está a permitir en primeira instancia xa acceder a un desconto de 50% no solo industrial e que tamén a través do IGAPE estamos ofrecendo un paquete financiero que permite aos emprendedores poder acceder a axudas tanto para a compra do solo como para os diferentes investimentos. Por lo tanto, un objetivo claro de colaborar coas iniciativas industriais. Queremos facer de Galicia un país industrial que sexa capaz de incrementar a súa presencia da industria e, dende logo, aquí Bóveda está sendo un exemplo de como dende a provincia de Lugo, dende Bóveda, somos capaces de achegarnos aos mercados internacionais con produtos de calidade e, sobre todo, insisto, fixando tecido industrial, que ese é o obxectivo. O presidente provincial do Partido Popular, José Manuel Barreiro, defendeu hoxe a Luís Lamas, a quen cualificou como o mellor presidente que tivo o Sogama despois da recente dimisión deste. Barreiro foi máis aló e dixo que Luís Lamas é e seguirá sendo o número 3 do Partido Popular lucense porque a súa marcha sería unha perda moi importante. Ora, non hai ningún tipo de irregularidade. Luís non se levou un euro. Non solamente non se levou un euro, senón que non supuxo, máis ben ao contrario, e agora me referirei a elo, ningún tipo de merma na defensa dos intereses do conxunto da sociedade. Pero agora vou me referir a iso porque dá a circunstancia de que eu coñezo un pouco esa sociedade porque fui un conselleiro de Medio Ambiente e, como vostedes saben, digamos, aunque é unha sociedade pública, ten unha dependencia da Consellería de Medio Ambiente. Eu podo decir que o mellor presidente da historia de Sogama que eu coñezo foi Luís Lamas. E aos feitos me remito, porque hai que ver como estaba a sociedade e como está ahora. Por lo tanto, ten acreditado, como dicía antes, coherencia,
responsabilidade e honestidade e ten acreditado capacidade de xestión. Pode haber unha discusión de carácter político, pero non hai nin tan siquiera unha discusión de carácter legal. Eu non son xurista. Por lo tanto, non hai ningún tipo de irregularidade. Pero ele entende que eso, desde o punto de vista político, é un erro e que, por lo tanto, que a forma de abordar ese erro que ele cometeu, pois que abandonar, presentar a súa renuncia diante deste cargo. Por eso digo que honra, e máis nos tempos que estamos. Desde o punto de vista político, eu teño que dicilo con toda claridade. Eu creo que Luís Lamas é un dos activos importantes que este partido ten. E, na miña opinión, eu non falei con el destas cuestións, digo claramente, pero sería unha perda moi importante para o Partido Popular en Lugo que Luís Lamas deixase a súa actividade política, insisto. El sigue sendo e será un número 3, mentres os afiliados o decidan, o número 3 do partido, porque así se aprobou nun congreso a nivel provincial. Barreiro fixo estas declaracións a preguntas dos xornalistas despois dunha comparecencia na que falou do poder adquisitivo dos pensionistas. O presidente provincial dos Populares louvou o traballo feito polo goberno de Mariano Rajoy para garantir o sistema público de pensións e o poder adquisitivo dos pensionistas. Neste senso, recalcou que no 2014 os pensionistas lucenses viron incrementado o seu poder adquisitivo nun 1,55%. Con gobernos socialistas as pensións están en risco porque non hai actividade económica, porque o país estaba en recesión, porque non se iban aportando as cantidades que debían de aportarse ao Fondo de Garantía das Pensións e, ademais, o que é fundamental, os pensionistas perdían poder adquisitivo. Con gobernos do Partido Popular levase a cabo unha reforma do sistema público de pensións que garantiza precisamente eso, que sexa un sistema público, segundo, que nunca se poidan volver a conxelar as pensións porque o impide a lei, e terceiro, que se garantice o poder adquisitivo dos pensionistas. No caso de Lugo, a inflación no ano 2014 foi do 1,3 negativo. É dicir, a nivel nacional foi un punto negativo, a nivel da provincia foi o 1,3 negativo. Polo tanto, os pensionistas lucenses, en términos de poder adquisitivo, tuveron unha ganancia do 1,55, de máis de punto e medio, que podemos discutir se isto é moito ou é pouco, pero o que non podemos discutir, porque os datos o contradicen, e hubo algúns socialistas que aquí en Lugo dixeron o contrario, e polo tanto engañaron ao conxunto dos lucenses, é que con un goberno socialista os pensionistas teñen en risco as pensións e perden poder adquisitivo, con un goberno do PP os pensionistas teñen garantidas o sistema público de pensións e gañan poder adquisitivo. En clave municipal, o voceiro popular Jaime Castiñeira propuxo hoxe un plan de mellora da información dos buses urbanos que os faga máis competitivos e sostibles. Os populares propoñen a creación dunha aplicación para móviles que ofrece información en tempo real sobre horarios de chegada, percorridos e incidencias, entre outros datos. Tamén reclaman que se arranxen os paneis informativos dixitais situados nas paradas e que levan meses avariados. O alcalde de Lugo, José López Orozco, e o edil de Medio Ambiente, Luís Álvarez, entregaron hoxe os diplomas aos participantes no programa de compostaxe desenvolto no Concello nos últimos meses en colaboración con Sogama e con Urbaser. Nesta experiencia pioneira en Galicia participaron arredor dun 100 de veciñas e veciños da zona rural e periurbana. Orozco agradeceu a implicación dos participantes na produción de compost para eliminar residuos de forma natural e protexer o medio ambiente. Facemos agora unha pequena pausa para a publicidade e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámolos coa exposición de Baldo Ramos e Carlos González que se pode ver na Galería Clérigos. Boas noites.
A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Club Deportivo Lugo presentou hoxe a Toni Rodríguez e Pablo Caballero, as súas últimas fichaxes ata o momento, xa que o director deportivo Carlos Mouriz asegurou que ata que se peche o mercado aínda poderían facer novas incorporacións. Ao principio de todo, a miña idea e o que lle pedín ao clube era ver, pois, bueno, mentras estaba nas miñas vacacións de verán, como a quen di, pois podía adestrarme co equipo para tratar de ir collendo a forma para cando me tocara voltar alá. Pero, bueno, finalmente pasaron os días, bueno, o clube plantexoume a posibilidade de se estaría disposto a quedarme. Bueno, a partir dese momento, pois empecé a poñer nunha balanza pois moitas cousas, a falar cos meus axentes das opcións que tiña. Bueno, finalmente pois pensamos que bueno, quedarnos aquí un tempo pois podía ser beneficioso para a miña carreira tamén. Nese sentido estou moi ilusionado de estar aquí, principalmente estar aquí hoxe posible pois gracias a Carlos e gracias ao míster. E bueno, por a miña parte pois tratarei de dar o mellor de min e tratar de axudar ao clube a conseguir os seus objetivos e neste momento, pois, bueno, tratar de sair deste pequeno momento difícil que estamos atravesando. Xogaría agora mesmo, se pudera. Non sei cal é a situación exacta dos asuntos do transfer e demais, porque, bueno, estaba xogando moi lonxe de aquí. Bueno, a partir de unha vez ese tema este arreglado, pois estarei a disposición do adestrador para o que el quera. Evidentemente veño de tempo sen competir, pero he estado adestrando moi duro e bueno, estou preparado e a medida que vaya entrando pois estarei no máis. O meu objetivo a nivel individual, por suposto, é facerme con o meu sitio, xogar ben, rendir a un nivel moi alto para axudar ao clube, para axudarme a min tamén e para devolver a confianza a esta xente. Estoy muy agradecido de llegar al club, la verdad que contento con esta posibilidad que se me brindó, la confianza de Carlos, de Lugo, el interés hacia mí, así que agradecido. Y no, personalmente, o sea, no me gusta hablar de mí, sino que bueno, que ustedes lo van a poder ver. Es lo que sí que prometo, bueno, sacrificio y entrenamiento, y bueno, después las cosas van a venir solas, creo que vienen todo de la mano. Así que nada, mi característica, sí, alto y bueno, soy zurdo y bueno, el cabezazo también lo uso bien, pero así describirme como jugador no me gusta. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso, gariciae.com. Que teñan moi boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.